Son Manuela Pazos, traballo en Sacauntos Cooperativa Gráfica, son sociotraballadora desde hai 8 anos e dedicámonos ao deseño e á impresión. Nos falamos galego todos os da cooperativa, estamos en Galiza e o lógico que o idioma da nosa cooperativa sexa o galego. Somos xente comprometida ca lingua e a usamos en todos os espazos. E nunca tivemos ningún problema, o sea, para non ser útil. E lanza a pregunta. Vai salir un vídeo. Para nós é unha maneira de comprometernos co país e ca lingua. Leamos o galego por diante. É un pilar fundamental de Sacauntos. Non son capaz de mirar todo o tempo puntito, a miña perspectiva é moi distinta. O que intentamos é que cada vez máis empresas estén sensibilizadas co galego. De feito, se temos que traballar con algunha empresa, se necesitamos algún servicio, sempre buscamos que sexa cooperativa, que o seu idioma vehicular sexa o galego. Entón intentamos como premiar buscando xente que traballa en galego. Sei resumir. Non, sabemos que o guión ensaiado un pouco, pero así. Nas Sacauntos temos todas as experiencias positivas que se poden ter co uso do galego no traballo, ninguna negativa, hai que decirlo, e a máis curiosa é que no mundo da imprenta, do deseño, hai palabras técnicas que nos usamos en galego e os clientes que igual falan castelán, pero con nós se moven en galego, xa quedan esas palabras incluídas no seu vocabulario. Palabras como nun libro hai varias partes, lombada, lapelas, palabras técnicas do noso día a día. Sí, ben, pero bueno, o meu problema é ter ese bicho aí diante. Cando falo rápido non son consciente. O que intentamos é como reeducar a xente no día a día, visibilizar, divulgar, normalizar o uso do galego. Para non ser un normal do noso día a día, entón entendemos que para eles estar con nós o normal é falar en galego. E o fan, sin problema. Sí que nos teñen dito iso. Vou traballar con esos rapaces que falan galego raro. Sí. Pois a outras empresas que non usan o galego no seu día a día e que son galegas, e seguramente a maioría dos seus empregados falen galego, que o usen, que para eso está unha lingua. As linguas, se non se usan, se perden, e estamos en Galiza, temos unha lingua propia que é unha riqueza, temos que usala. Se tiveramos unha empresa en Inglaterra, non pensaría en falar en outro idioma que non fose o inglés. Que fago? Non sei. A ver, a xente que fala moito máis español que a mí, lógicamente. Faladio galego, que para iso temos unha lingua propia, moitas culturas non existe, nós temos esa oportunidade, esa riqueza, e se non se fala, se vai perder. Sería unha pena.